Ahora, sí. Damos comenzo a esta convocatoria de pleno extraordinario do 15 de xuño de 2020 con 3 puntos na orden do día. O primer punto é o sorteo dos membros das mesas electorais con motivo das eleccións ao Parlamento de Galicia do 12 de xullo de 2020. Empezamos.
Ben, pasamos ao punto número 2. Aprobación se procede do expediente de modificación de crédito número 8/2020, subexpediente número 1/2020 de suplemento de crédito. Dou a palabra ao concelleiro de Facenda. Bo día. Este é un expediente que xa se explicou en comisión. Trátase de xerar crédito para pagar, que é o seguinte punto, de recoñecemento extrajudicial de 101.975,98 euros en facturas pendentes, e despois se incrementan tamén créditos por 21.780 euros para o ascensor que está inoperativo na piscina e 11.023,95 para pagar uns equipos informáticos que con isto do COVID nos dimos conta que eran absolutamente necesarios. E, nada máis. Esa é a cuestión. Xa se explicou, eu creo que suficientemente na comisión e nada máis. Sí, moi bo día a todos. Decía o concelleiro de Facenda que consideraba que este expediente estaba suficientemente explicado na comisión. Bueno, nós queremos manifestar que o Partido Popular estuvo presente nesa comisión, aínda que fora a minoría e as explicacións foron nulas, foron moi escasas ou incluso nulas. Xa partimos primeiramente de como está a mesa da presidencia, neste caso, da concellería. Non hai nin un expediente deste expediente que se trae aquí a aprobación. A día de hoxe, o Partido Popular na oposición, me imagino que o resto dos membros desta corporación, que ainda que igual, neste caso, lles daría absolutamente o mismo o que puidera vir aquí. Noutras ocasións, incluso hasta 3 reunións hubo que ter para explicar por que se incrementaban as partidas punto por punto a un concelleiro, a outro concelleiro do mesmo grupo municipal. Neso teño que dicirlle algo ao Bloque Nacionalista Galego, que foi sincero no mes de novembro do ano 2019, cando dixo, dame igual o que me vayas a explicar, nos vamos a votar en contra. Pero non así outros concelleiros de dous partidos que ahora mesmo forman parte do goberno. Eso é o primeiro. Trae vostede uns folios, o señor alcalde outros, me imagino que será o informe de intervención, a Providencia Alcaldía, e non se trae absolutamente nada máis a este pleno. E a nós eso non nos importaría, se non fora porque queremos ter acceso a esa información, ese expediente, e nós temos dereito a ver ese expediente. Nunca, xa máis, dende que eu recordo, dende o ano 2007, veu un expediente ao pleno sen ter a documentación. Decirlle que neste caso, non como no pleno de xuño nin de maio deste ano, non pode alegar vostedes o goberno que foi polo tema do COVID, porque a comisión xa foi presencial. Esta concelleira, unha vez convocada, o meu compañeiro, o señor Franco, unha vez convocada tamén, hasta en 2 ocasións pasamos polo Concello sen ter ese expediente, sen estar a día de hoxe aquí. É que é increíble. Increíble. É que eu, se ahora mesmo lle fago usted unha pregunta, en este punto non, no seguinte, me dirá que non me pode contestar, porque non ten a información diante. Segurísimo. Igual o sabe de memoria. Dito isto, neste punto, no que supón a modificación de crédito, vamos a dicir 2 cousas. A primeira, que o Partido Popular quere agradecer ao servicio, ao personal administrativo da área de intervención, o seu esforzo sobrehumán para poder facer chegar a información ao Partido Popular, o grupo da oposición. Nese sentido, o noso agradecemento que xa lle manifestamos personalmente en diversas ocasións e agora aquí públicamente. Pero no seguinte punto intervendremos en relación con esta información que se nos fixo chegar. E despois o segundo, que é o máis importante nesta modificación de crédito, que lamentamos que o goberno seña tan, como dicilo, tan pouco ambicioso, non? Podría, neste momento, xa son 2 as modificacións de créditos que levan desde que vostedes gobernan, ustedes son coñecedores que existe unha serie de servicios extraordinarios que se prestaron con obxecto temporal no mes de novembro,
e que están sin financiación, que están pendentes dunha modificación de crédito. A culpa é do Partido Popular, a culpa é de quen gobernaban antes. En eso teñen toda esa razón, pero vostedes viñeron aquí para cambiálo, para apoiar a todos os traballadores e as traballadoras nas súas reivindicacións, para mellorar as condicións laborais de todos e de todas. Pero a día de hoxe estamos celebrando un pleno cunha segunda modificación de crédito na que, curiosamente, non se crean nin se incrementan esas partidas para facer frente a eses servicios extraordinarios. Dende aquí, lle queremos rogar ao Goberno que haberá máis modificacións de crédito, porque o estamos a ver para cubrir servicios deste ano. Non me diga de outros anos, porque esa é a tónica xeral de todos os gobernos. Nós non llevamos a pedir o señor concelleiro de Facenda que porque os proveedores non presentan en tempo en forma as facturas. Non llo vamos a pedir, porque esa non é a obligación do goberno nin ten responsabilidade ninguna. Sí que ten responsabilidade en pagarlas. Pero neste sentido, decirlle que na próxima modificación de crédito teña en conta a creación desas partidas o incremento, porque hai un colectivo que sí que ten previsto unhas horas extraordinarias e a día de hoxe pois ainda non se lle abonaron, que incremente e que faga e abone os servicios extraordinarios feitos no mes de novembro. E gardamos a intervención en relación coas facturas para o seguinte punto de orden do día. Alguna intervención do Partido Socialista? Esquerda Unida, Grupo Mixto? Nada. Concelleiro Antón Noceda. Bueno, eu agradecerlle, igual que fixe no anterior pleno, ao Concelleiro de Facenda que nos remitise a información por correo electrónico, cousa que se lle agradece. De todas formas, seguimos detectando que hai facturas do ano 2019 que están registradas polo FACE e que non aparecen neste recoñecemento extrajudicial, nin tampouco temos un listado, como se foi solicitado no seu momento, de facturas de 2019 polas cales haría unha explicación para que non entre no extrajudicial. Nos gustaría ter unha explicación ao respecto, porque vai o segundo extrajudicial, xa o veimos dicindo desde o primeiro, e nos preocupa que se desta situación, polo menos que non haya explicación para que facturas do ano 19 que están registradas polo FACE, que non foron rexeitadas nin tuveron as empresas ninguna comunicación, sigan sin traerse ao pleno para a súa aprobación. Palabra ao Concelleiro de Facenda, directamente. Bueno, eu creo que en canto a información estaba toda xa na convocatoria en canto se mandou. Sei que, ademais, o Partido Popular, a súa voceira, solicitou outra información complementaria, que ademais se lle deu antes da comisión, e o expediente na documentación, todos os informes, provincia de alcaldía, etcétera, informes de intervención, os datos económicos, de canto importan, de onde saen os cuartos, do superávit e tal, quero dicir, do remanente líquido de tesorería, eso está todo recollido na documentación. Eu non sei de que é o que falta de todo eso que acaba de decir. E, en todo caso, se é necesario facer unha nova modificación de crédito, xa lle digo que sí, como lle dixe no outro pleno, porque eu non suelo dicir unha cousa por outra. Lle digo que sí. E de cousas que siguen quedando pendentes de atrás, seguro. O que non me consta a min é que existan pagos pendentes a traballadores por horas extras. A mí non me consta. A min non me consta. Descoñezo. Vostede sabrá se asinou, autorizou ou permitiu horas. Eu o descoñezo. Se aparecen, obviamente, pois habrá que pagalas, como tantas cousas que van aparecendo, así como vamos pasando o tempo e como acaba de indicar o concelleiro Antón Noceda. Eu realmente descoñezo o que pasou no ano 2019 no seu conxunto de xestión neste Concello, non sei se faltan facturas, se hai facturas registradas, o que sí imos facer
é dar acceso ao FACE para todos os grupos ou para quen a queira, para que exista absoluta transparencia e non haya que andar pedíndolle aos funcionarios localizar unha factura ou saber en que estado está. Eu digo coa máis absoluta tranquilidade. Este expediente extrajudicial de crédito, probablemente, se estivera na oposición, nin o aprobaría. Mira o que lle digo, lle daría hasta no carnet de identidade, pero como me toca gobernar e o que hai aquí son vítimas da súa xestión, obviamente, teñen que cobrar. E neste momento, nós o que facemos é facer unha modificación para que cobren unha serie de proveedores e para resolver dous problemas puntuais que nos encontramos neste momento porque o orzamento prorrogado non contemplaba eses investimentos. Dito iso, eu creo que no seguinte punto do orde do día vai a dar para máis debate en concreto o tema dos gastos, porque aí é onde se recoñecen esas facturas, e agora o que se trata é de habilitar o diñeiro suficiente para pagar eses 101.000 euros en facturas, dotar dun ascensor á piscina municipal e 11.000 euros en equipos informáticos que non existían neste concello ou que eran moi deficientes. Non sei que máis necesitaban saber en este expediente, pero iso o que hai e estaba todo na súa disposición co tempo necesario, tal como se indicou na convocatoria. Algúnha outra intervención? Agardamos para o seguinte. Bueno, por unha parte, agradecer ese compromiso do concelleiro de Facenda de asumir ese pago de horas extras dos traballadores e traballadoras de servicio, igual que dos axentes da Policía Local, e lamentar tamén que nun goberno de 9 personas ou de 10, o descoñecemos, pero que non lle ofenda a nadie, que descoñeza que os traballadores están a día de hoxe sen cobrar, que se teña que enterar por a oposición. Pero, de todas maneiras, transmitiremos así aos representantes dos traballadores que existe ese compromiso firme por parte do Goberno. Tamén aclararlle que nós non temos coñecemento de moitas cousas e tampouco vamos de sabelo todo, pero neste sentido entendemos que un expediente de modificación de crédito non é máis que o que usted acaba de decir, é que esta concelleira, o goberno anterior, se cansou de repetir no tema das modificacións de créditos. Non é máis que eso. Me alegra, eu sabía que vostede o entendía, pero me alegra que os seus compañeiros de andanza tamén o entendan ao vista da súa nula intervención neste pleno. Ten vostede razón, o seguinte punto da orde do día dará máis que falar. Eu creo que na miña primeira intervención xa facía alusión á falta do expediente que non está encima da mesa, que en concreto é o seguinte. Por iso xa decía que nos reiteraremos na nosa primeira exposición. No punto seguinte formularemos as correspondientes preguntas que esperemos que sean respostadas polo Goberno Municipal. Ben, se non hai máis preguntas, a ver. Simplemente para explicar o sentido do voto, porque logo intervirei no seguinte punto, para afondar no que se dicen. Se votará favorablemente porque entendo que os proveedores que fixeron o seu traballo deben cobrar o máis asiña posible, pero tamén quero que conste en acta a miña protesta formal pola cuestión que plantexei anteriormente, porque hai facturas do ano 19 presentadas no FACE no ano 19 e que siguen sin aparecer nos expedientes de extrajudiciais. De persistir esta situación en futuras puntos similares a este que podan vir a un pleno, eu terei que reconsiderar a posición no momento do voto. Grazas. Bueno, se non hai máis intervencións, pasamos á votación. Votos a favor deste punto número 2. Unanimidade. Pasamos ao punto número 3. A aprobación se procede do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2020, subexpediente número 2/2020 do Pleno. Doulle a palabra ao concelleiro de Facenda. Bueno, pois como xa ven o punto anterior, a continuación deste, e os dous están interrelacionados, podemos ver
Bueno, aí se recoñecen 101.000 euros redondeando en facturas de proveedores de anos anteriores. Foi explicado xa na comisión. Constame que o Partido Popular quixo copia de absolutamente todas as facturas, o cal obligou a unha traballadora a estar un día inteiro facendo esas copias, facturas que, aparte, moitas son perfectamente coñecedores delas porque se encargaron vostedes. E o que sí quero deixar claro neste pleno é que o papel como expediente físico estáse acabando. As facturas xa non entran en papel, maioritariamente entran a través do FACE, dun programa de xestión xa para facturas, e o lóxico, e os tempos nos levan a iso, é que tantos expedientes como a propia revisión de facturas ou supervisión o control de algún tipo de gasto se faga a través desa plataforma e non escaneando facturas ou véndoas físicamente. E máis, as sinaturas pasarán en breve a ni siquiera ser a man, senón serán todas telemáticas, a través de sinatura electrónica, co cal os documentos estarán asinados electrónicamente, igual que entran polo rexistro, e en eso estamos. No expediente, por iso digo que non entendo que o expediente non estaba físicamente, que o expediente o tiñan todos no seu correo, vostedes ademais quixeron ter as facturas e estiveron. Non sei a que falta de información se refiere, e se pode explicarlo agora, pois sería perfecto, porque eu creo que o expediente está bastante claro. Da palabra Grupo Popular. Mire, señor concelleiro, o Partido Popular, pese a que tampouco se manexa moito coas tecnoloxías, pero vai tirando, non ten ningún tipo de problema recibir as notificacións, en firmar electrónicamente, etcétera, etcétera. Se o fai todo o mundo, nós non seremos esa minoría incapaz. O que non pode ser é que se traiga aquí un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito e que a oposición, xa digo, a oposición, non teña esa información. Ben seña telemáticamente ou en papel. E máis, me imagino que vostede a terá toda ou no ordenador personal ou no outro ordenador, porque eu agora lle vou a facer unha serie de preguntas. Vale? Por outro lado, esta concelleira, nin este grupo municipal, non obriga a ninguén, nin obrigou a ninguén, a que estivera un día inteiro escaneando facturas. A ineptitude do goberno, a falta de convocatoria, non acompañar os expedientes ás convocatorias das comisións, motivaron que unha pobre traballadora tivera que escaneando facturas, o que decía vostede. Vale? A comisión foi un día e a información chegou o día anterior. Hasta donde eu conozco, os 6 concelleiros do Partido Popular conocemos, cando se convoca unha comisión na que vai un expediente para o seu estudo, leva acompañada dunha documentación, sempre, nos poses, nos orzamentos. Vostedes xa o fixeron no pleno de maio. Mire, a execución do orzamento non é notificarlle aos concelleiros o informe de intervención, quero dicir, os informes técnicos, os informes xurídicos que se deban de acompañar, e o documento en sí. Outra cousa é que a maioría dos concelleiros non teñan nin ganas, nin sepan ou non queiran mirar un expediente completo. Pero usted, porque ao mellor cando estaba na oposición, ou cando estaba no goberno, nin siquiera lle bota un ollo, pois ese non é un problema de que existan 6 concelleiros que sí que queren ter acceso á información, aínda que nesa información se reflita a actuación ou a xestión durante o seu tempo de goberno. E usted, hasta onde eu creo, nin os seus compañeiros de goberno, nin o señor alcalde, poden impedirnos ese dereito. Sei que son vostedes moi expertos na vulneración de dereitos fundamentais e xa tiveron respostas de distintos tribunais, pero me parece moi perigoso seguir xogando a eso. Espero que entenda isto non como unha amenaza, senón como que empece a respetar os dereitos de 6 concelleiros que forman parte deste pleno ou igual que vostedes. Vale? Outra cosa cando vostedes convoquen, que aproben por maioría, porque nós, eso sí que podemos entender. Vostedes teñen maioría, e dentro desa maioría poden tomar decisións que lles permita a lei e a normativa.
pero a falla de acceso á información á oposición, eso non. E cando se convoca un expediente, ten que estar aí enriba da mesa para que teñamos acceso, e senón nun archivo informático. E dito isto, agora lle vou a facer unha serie de preguntas, sin antes decirlle, decía vostede, eu, se estivera na súa posición, votaría en contra. Claro que sí, señor Polo. Usted e os seus compañeiros do Bloque Nacionalista Galego votaron en contra. Votaron en contra de obras para os veciños e votaron en contra de modificacións de créditos de cousas que vostedes fixeran. Se a súa trayectoria xa está clara, pero aí está a diferencia entre vostedes e nós. Aí está a diferencia. Nós non vamos a deixar a ningún proveedor sin cobrar, non o deixamos nunca, nunca, xa máis. Ningún goberno, desde o ano 2007 que levamos aquí, se necesitou dos votos do Partido Popular, quedou un proveedor sin pagar. Vostedes, sí. Entonces, dito isto, e cando vostede di toda a información non é verdade, e lle vou a facer agora unha serie de preguntas, porque se eu a teño, usted a terá. Falaba usted do expediente. Voulle facer unha primeira pregunta. A primeira factura. María Jesús Bouza Martínez. Se non me equivoco, esta factura corresponde cos servicios de prensa deste goberno. Unha factura do ano 2020. Pregunto, por que non ten crédito? Se se acaba de firmar un contrato ahora mismo con outra persona que me parece perfectamente. As seguintes facturas están firmadas a último 3 de marzo do ano 2020. Por que estas facturas firmadas e conformadas polo concelleiro responsable, e non me vale que vostede me diga que non estaban firmadas, por eso queremos ter acceso ás facturas. Nós non temos nin convite que señan por internet, que veñan volando. Queremos ter acceso e vir ao pleno con elas. As seguintes facturas, todas do seguinte proveedor, están conformadas do 3 de marzo, antes do estado de alarma. Por que non foron o anterior pleno de maio de recoñecemento extrajudicial? As seguintes son de enerxía eléctrica. Non vamos a entrar en elas, sabemos que todos podríamos miralas. Realmente, dicimos que casi non somos como decía o señor Juventino Trigo cando estaba aquí na oposición. Eu, cando era concelleiro de Facenda, revisaba factura por facturas de electricidade. Confiamos en que revisar ahora mismo. Despois, existen o tema que decía vostede dos... Bueno, hai outro expediente 19,02, dun dominio 92,03, e pois temos unha factura que era que decía vostede dos equipos informáticos. Nós non sabemos por que se tiveron que comprar, entendemos que posiblemente se fora polo teletraballo. Non queremos máis explicación, nos vale. Despois existe unha factura de casi 2.000 euros de móviles. Despois existen 3 facturas que unha delas está firmada do día 18 de febreiro, conformada do día 18 de febreiro, polo que era alcalde, polo señor Gomesindo Galego. Por que non se lle pagou a este señor? Por que a este señor se lle mandou rectificar facturas? Eso que non entendemos. As dúas seguintes están rectificadas, xa estaban presentadas, xa estaban conformadas. E aquí chegamos ao tema de un tema de reparación de vehículos. No expediente pone servicios do ano 2019, non é verdad? É que vostede se vai ás facturas, se vai aos albaráns e os servicios non foron prestados no ano 2019. A isto que nos referimos, señor concelleiro de Facenda. Ten que estar usted máis pendiente da súa área, Por certo, tamén en relación con estas reparacións, queríamos saber quen conformou as facturas, porque eso sí que non nos chegou. O concelleiro responsable daquel momento non foi, o que era encargado tampouco foi. Entonces, dende aquí queríamos preguntar que criterios, xa yo preguntábamos nunha comisión, na última que tivemos, na primeira que vostedes fixeron, antes de que se establecese o estado de alarma, que vostede nos decía, pregunte yo ao alcalde, eu non o sei, o entendemos, acababa de chegar nunha resolución da alcaldía. Que criterios sigue o goberno do Bloque Nacionalista Galego, Esquerda Unida, Partido Socialista, para pagar as facturas a uns proveedores e a outros non? Sabe por que yo digo? Porque no expediente que vostede nos presentaron no mes de maio, o cual non tuvimos acceso, que é un escándalo,
pero con mayúsculas, con mayúsculas. Resulta que hai unhas facturas dun proveedor que ascenden a un importe bastante elevado, e foron todas. Sin embargo, non sabíamos que había facturas que estaban conformadas por nós, polo grupo do Partido Popular que estivera gobernando, e non se levaron, estiveron apartadas. Entonces, nos gustaría que nos explicase por que as reparacións do seguinte proveedor corresponden ao ano 2019, según vostede. Queremos saber quen as conformou e que nos dese información. E tamén, que non lle parezca a usted mal, pero que na documentación que nos chega, ese é o problema de non traer ben os expedientes ao pleno. Porque na información que nos chega das facturas que van á súa aprobación de extrajudicial non están neste expediente. Me entendo o que lle quero dicir? Ya volvo a preguntar. Nas facturas que nos chegan polo ben facer desa persona, non están neste resumen. Son facturas do ano pasado, terían que ir a este recoñecemento extrajudicial. Isto, despois seguimos falando, usted mo vai explicando. Seguinte cousa. Lle solicitábamos no anterior pleno, bueno, se me di así cos ombros, que xa non sabe, casi excusamos, levantamos, votamos e punto, porque estudié un pouco e non lo explica noutra ocasión. Tamén solicitamos no anterior pleno que, por favor, se volveran a facer os expedientes como se fixeron. E que, mire, nos falamos de toda a vida, falamos desde o ano 2007. Vostede estaba aquí con nós. Eses expedientes, cando entra a factura, cando se aproba, a que período corresponde. E que vostede chegou aquí de concelleiro e cambiou todo, viñan a salvar o mundo, a cambiar para ben todo, e máis ben todo o contrario. E me estrana moito pola súa parte, que seña tan pouco dilixente. Porque, lle digo unha cousa, nin cando o señor Juventino Trigo era concelleiro de Facenda, pasaban estas cousas. Dito isto, eu lle formulei, e me rogaría, sei que vostede se vai alterar, como se pon sempre, a voceira tal de tumba, tal. Todos somos malísimos, menos tú. Pero o que sí que me gustaría é que nos contestara a estas preguntas que lle fixemos. Despois, as consideracións todas da oposición, malísimas, todo eso. Pero as preguntas sí que nos gustaría que nos las contestara. Como se acaba o papel e cero, me imagino que vostede o tendrá aí, no seu dispositivo móvil, en donde queira. Pero eso sí que nos gustaría que nos contestara. Algo de intervención Partido Socialista? Grupo Mixto Esquerda Unida, Bloque Nacionalista Galego, nada. Pide palabra, dolle a palabra ao concelleiro. Bueno, neste caso, insistir xa na intervención que fixe no punto anterior. Nós temos constatado que hai facturas rexistradas no FACE no ano 2019, das que aos proveedores non lle consta que se lles fixera requerimento algún hasta a data, e que, sin embargo, non aparecen nin no anterior extrajudicial nin neste extrajudicial. Concretamente, temos a certeza e a seguridade de 6, por un importe de casi 4.000 euros. Nos gustaría ter unha explicación de por que isto está sucedendo. Podemos entender que haya erros. Todos os cometemos, eu tamén os cometo. É dicir, se se trata de un erro, pois que se corrixa o destas 6 facturas e o resto que están na mesma situación do ano 2019. Pero que creo que a estas alturas, despois de ter preguntado no anterior pleno, de vir ao segundo pleno, que merece que se dé algún tipo de explicación a esta situación, ben sea política ou ben sea técnica. E volvo a decir o mismo. Nos queremos que se paguen as facturas que estén correctamente. Se hai algunha anomalía ou algunha incidencia, o único que lle pedimos é o que lle dixemos no anterior pleno, que nos dé unha relación das facturas e proveedores afectados e das incidencias de por que non cobran. Se hai unha explicación razonable, non seremos nós quen vamos a insistir máis. Pero, na situación actual,
temos que volver a exixirlle que sea neste pleno donde nos dé unha explicación. E, se non, que nos propoña algo para tratar de solucionar esta cuestión. E agradezo que anuncie que nos vai dar acceso ao FACE. Espero que tamén sea con un mínimo de formación complementaria para poder manexalo. Pero a día de hoxe, como iso non o temos, o que sí temos é a constancia de que hai facturas registradas no 19 sin pagar a estas alturas, entenda vostede que lle temos que seguir insistindo, porque se isto non se soluciona, habrá un problema político e unhas responsabilidades políticas, pero tamén as pode haber de outro tipo. Bueno, nós creemos que non está, como xa dixe no anterior pleno, non está o país para ese tipo de cuestións, está para que se trate de arrimar o hombro, de sacar as cuestións, porque temas complexos e moitos máis difíciles seguro que os teremos en esta administración local e en outras administracións públicas durante os próximos anos para sair, que diga durante os próximos meses, espero que non sean anos, para sair da situación na que nos atopamos ahora mismo. Gracias. Concelleiro de Facenda. Vamos a ver. Quen é María Jesús Bouza Martínez? Lle fixen eu a pregunta. Sí, quen é? Preguntei se era a de gabinete de prensa de antes. Contrataron a vostedes, non tiña contrato, a partida acabouse, se lle paga agora. É dicir, non hai máis historia. E todas as facturas van asinadas polo concelleiro e polo funcionario. Principalmente polo funcionario, vale? Todas, absolutamente. Algúnha foi revisada e se lle pediu aclaración? Sí, pode ser que se dera o caso que algúnha pasara iso. Pero tamén vou dicir unha cousa. Hoxe é un pleno extraordinario para as meses electorais. Adiantamos o expediente, porque no anterior pleno xa éramos conscientes, no pleno que se aprobaron facturas, éramos conscientes de que había máis facturas e que daba para facer outro expediente, e xa lles anuncio que vamos a poder facer máis. Vamos a poder facer máis porque siguen emanando facturas do pasado, súas ou de outros. Eu descoñezo, o de outros xa o descoñezo. Súas, seguro, porque son do 2019, do último ano. Entón, seguro que hai algunha factura. Incluso pode haber algunha anterior, do 2017 ou do 2018. Pode habela. Descoñezo, o digo con total claridade, descoñezo se hai 6 facturas pendentes no FACE. Eso que están sin ningún problema, que xa foron asinadas, eu eso sí que o descoñezo. Ahora, facturas que chegan agora do pasado, pero que chegan agora, sí que hai. Repito que vamos a impulsar que todo o mundo teña acceso á facturación. Si os expedientes extrajudiciais que se levan xestionado en 3 meses de moita dificultade desde o punto de vista técnica, administrativa, do persoal, non é unha excusa, é a situación real. Nesta situación real, nós éramos conscientes que había moitas empresas que podían ter problemas económicos e o que intentamos foi que todo o mundo cobrara o máis rápido posible. A partir de aí, eu non veño a dar leccións a ninguén. Eu non fixen un orzamento no 2019 que en setembro non había por onde collelo, que non chegaban os cartos para o que tiñan comprometido. Por iso lle dixen ao principio que eu votaría en contra, porque votaría en contra de alguén que en xaneiro me di que fixo o mellor orzamento do mundo e en setembro xa non lle vale para nada. De iso votaría en contra. Agora, de que se trata? De sacar para adiante estas facturas, porque, obviamente, neste momento, as empresas non poden esperar. Moitas persoas que dependen desas empresas tampouco. Que o sabe ben vostede. O que hai está claro, o noso voto, moi ao meu pesar, vai ser favorable e o seu, que seña o que queira. Non sei se quere algunha intervención máis. Bueno, empezando polo principio. Nos podemos entender, e xa o dixemos, que creíamos que esa primeira factura era do tema do gabinete de prensa, e usted terá que disculpar de que preguntemos si
para reafirmar, porque realmente esa factura non a temos. Nos coñecemos o nome, pero ahora mismo queríamos comprobar, porque Bouza Martínez é moi reiterado. Xa non lo aclara vostede. Di vostede que esta persona non comprou a factura de xaneiro porque non tiña contrato, pero, sin embargo, escuelas deportivas e culturales que levan toda a vida neste concello coa mesma empresa, sen contrato cobraron. A empresa que limpa as diversas instalacións, sin contrato, está cobrando. Está a cobrar, e máis, desde que se privatizou o servicio de limpeza no ano 2008. Está a cobrar, etcétera, etcétera, etcétera. Que curioso que un orzamento prorrogado con unha factura conformada do mes de febreiro se lle traiga a día de hoxe, cando previamente se licitou un contrato menor, legal, de gabinete de prensa, se pagou en abril do ano 18. Hubo un cambio de goberno pola mesma situación, unha moción de censura. Hubo un cambio no gabinete de prensa, porque é moi normal e lóxico. E había unha persona que estaba designada por vostedes, que volve a ser a mesma que está ahora. Moi lícito e moi legal. E esa persona cobrou. E pese que o seu contrato xa estaba terminado. Cobrou o mes seguinte. Esta factura de xaneiro. Entonces, cando vostede ven aquí a dar ese orzamento, porque estaba prorrogado do ano 15, o orzamento no ano 2018. Decía vostede, eu votaría en contra, porque nun orzamento que se presentou no mes de xaneiro como mellor, e no mes de setembro non tiña vostedes nada, nin crédito, nin nada. Claro, había partidas que non tiñan crédito, e outras tiñan moito crédito. Aí está o resultado da execución do orzamento do ano 2019. Os datos económicos avalan a xestión do anterior alcalde, avalan con creces. E hubo unha modificación de crédito, e aquí o Grupo Partido Popular, como a de hoxe, votou a favor. Vostedes e o Partido Socialista e a Esquerda Unida votaron en contra dunha modificación de crédito no mes de outubro, legal. E agora veñen aquí a decir que os proveedores o están pasando moi mal. En outubro non. En outubro traballaran e querían cobrar tamén. E a vostedes lles daba igual. Entonces, por eso, lle rogaría a todos os membros do Goberno que deixen a demagoxia dos proveedores que non cobran e que non perciben a mala xestión do Partido Popular. A modificación de crédito é unha medida legal, prevista e que non vai en contra de nada. Vale? Para cubrir aquelas partidas que non teñen crédito. Totalmente legal. Vale? Entonces non veñan vostedes aquí a enches a boca cos proveedores. Por eso, porque vostedes no seu momento non lle temblou en nada a man para votar en contra desa modificación. Unha actuación temeraria pola súa parte e que, por desgracia, non trouxo consecuencias. Decía vostede dese orzamento, reitérolle, a modificación de crédito está prevista aí, é legal. Pero vostede como vai a decir, vai a votar en contra? Pero mire, si no tempo que gobernaron a última vez foron capaces de presentar un orzamento en tempo en forma, se estamos no mes de xuño e non sei se vostede está a traballar ou non nun orzamento, non sabemos nada. E non me fale vostede do COVID, porque o tiñan clarísimamente que facían vostedes orzamentos como nada. Esperemos que na próxima comisión teñamos ese documento. Mire, eso na relación coa primeira factura, pero eu lle acabo de facer outra pregunta. Por que as seguintes facturas conformadas no mes de marzo, 3 de marzo do ano 20, antes do COVID, por que non se levaron ao anterior pleno de recoñecemento extraxudicial? É unha pregunta moi sinxela. Por que? Despois, tamén lle preguntábamos esas facturas de reparación que pon no expediente que son do ano 2019. Vostede nos decía, pois as conformaría un funcionario. Eu desde aquí, en representación do Grupo Municipal do Partido Popular, lle solicito, como xa lle solicitei no pleno do mes de maio, que entendíamos a situación. Que o Goberno convocara mal, pero que, gracias a Dios, vai existir un andamento, e vamos a estar aquí, e que ese expediente que se levou en aquel momento o queremos revisar. Eu creo que non lle pedimos nada de máis, en eso usted considera con nós. E nós, neste sentido, estas facturas, as vimos, o que non vimos é a conformidade, porque se fixo telemáticamente e pese a que se nos enviou, non a podemos abrir. Vale? Entonces, se non lle importa, estas facturas de reparación as queremos ver cando se conformaron e por quen. E xa lle advertimos que o expediente
pon do ano 2019, e non é verdad, porque os albaranes, os que sí tuvemos acceso, son do ano 18. Vale? Tamén lle preguntábamos cal era o criterio que estaba a seguir este goberno co pago das facturas. E o sinto reiterarlo naquel momento, o que nos decía vostede, pregúntenlle ao alcalde, xa lle preguntamos no pleno do mes de marzo, e tampouco non lo contestou, a ver se na próxima comisión. Nos pouco ou nada vamos a decir respecto a isto, pero sí queremos que quede constancia que nos entendemos que o concelleiro de Facenda non está a traballar nada. Pero tanto como nada, como ni siquiera revisa os expedientes que trae a súa aprobación. Decimos o concelleiro de Facenda porque tomou a palabra a día de hoxe, igual ainda considera que é o señor alcalde o que ten que responder, que pode ser verdad, que seña ele o que teña que responder. Nos lanzamos unhas preguntas, creo que o mellor, nin o mellor, senón que tampouco ten por que saber quen ten que contestala, pero sí que consideramos que debería de revisar este expediente, porque o mellor técnicamente ou deriva algún tipo de responsabilidade de cara ao Concello. Non sei se o feito de recoñecer facturas que non se corresponden con un ano nun expediente, faltar facturas que realmente sí que veñen a aprobación e non están nese expediente, non sei se pode influir en nada. Isto yo digo sin acritud, Se nós tiveramos esas facturas, sí, se nós tiveramos esas facturas antes da comisión, non ese volumen, en un soporte, non como tuvo que facer esa persona, volverse loca para poder facernos chegar esa información, como estaba antes, como estuvo toda a vida, señor Polo, toda a vida, nunha vida moi curta, como mellor é dentro do ano 2007, ou antes non podo falar, con distintos concelleiros e concelleiras de Facenda. Igual, yo advertíamos e yo decíamos, pero desgraciadamente non foi así. Por eso, o Partido Popular vais a estar neste punto. Pois, de usted non nos sorprendería que votasen corta, e dos seus compañeiros do goberno tampouco. Se vostede ten a ben contestarnos esas preguntas que quedaron no aire, por que esas facturas conformadas de marzo non se levaron a aprobación, por que faltan facturas aí, que supostamente sí que veñen na información nese expediente, pois nada máis, nos veremos na próxima comisión que xa se convocará con normalidade. Rogamos desde aquí, desde o Partido Popular, que por favor, porque unha cousa é o que se está falando a día de hoxe do FACE, que eu me imagino que teremos acceso ao que vai a sendo novo, que lle agradecemos ese impulso que vai a dar agora, pero tamén é certo que existen unhas facturas aí anteriores, moitas delas xa están conformadas, non están vidadas, entonces nós tamén queremos ter acceso a ela. O Partido Popular, por esta falta de formación neste expediente, pola desidia por parte do Goberno, neste caso, vaise a abster neste punto. E lle decimos o que lle decíamos no pleno ordinario do mes de maio. A vida dá moitas voltas, moitas. Se algunha vez para o pago de proveedores necesita o voto do Partido Popular, ou ten que ser un escándalo vía aquel, cando se foi facer aquela obra ali abaixo da ponte de Sillobre, o Partido Popular vai a votar sempre a favor para que esas facturas salgan adiante. Hoxe, vostede non nos necesita, non podemos votar en contra, pero nos vamos a abster. Non sei se quere contestar algo. Moi brevemente, porque... Mire, que? Quen? Non sei se tiña... A mí me dá a palabra o alcalde. As facturas que non foron o anterior expediente e viñeron a este, foi porque o anterior non podían ver e este sí. Por que? Porque se revisaron. Por quen se revisaron? Pois por quen as tiña que traer este pleno. Vale? Entón, quen as tiña que traer este pleno, a revisou. Mire, non tardamos tanto, de un mes para outro. Non sei que problema ten vostede con eso. En todo caso, minte cando di que lle falta información. A información a tivo toda.
E quen conforma as facturas en cada momento é o funcionario desa área correspondente. No caso das reparacións de vehículos, o encargado de servicios, o concelleiro de servicios, como foi normalmente neste Concello. E iso é así. As que lle corresponden a cada un, pois así as asina a cada un, ou polo menos dende os traballadores, as traballadoras, deste caso do Departamento de Intervención, así se lle require. E me consta incluso que hai facturas que se demoraron na asinatura, pero bueno, pero se van firmando polos funcionarios e moitas veces, además, a maioría, acompañados dos concelleiros e das concelleiras. E non hai máis historia. Nós temos obriga de cumplir a lei e de facela cumplir. Entonces, cando vemos unha factura que o concepto o está borroso, está que non se entende ben, se lle pide ao proveedor que modifique, o explique, o fai e listo. En algúns casos non. En outros casos se revisa e é suficiente a explicación que se dá. En todo caso, o que vamos a facer é a sacar adiante isto. Espero que esta época de facer orzamentos e despois ter que facer modificacións de crédito de 700, 800 e 900.000 euros remate e que os orzamentos se axusten. Porque, mire, vostedes fixeron un orzamento e que critiquen ao grupo do BNG e que nos critiquen a nós pola nosa acción política. Pero, mire, a nosa acción política é nosa e a súa é súa. E nós de roubar non entendemos nada. Nada. E eu digo así. E cando queira, me leva ao xulgado polo que estou dicindo. De roubar non entendo nada. Si me preocupo polo diñeiro dos veciños e das veciñas de Fene. Si, me preocupo, e moito. E este goberno se preocupa todo moito. De facer contratos, de pedir ofertas, deso nos preocupamos, de revisar os paquetes que viñan de atrás. Si, nos preocupamos deso. E coa máxima diligencia posible estamos intentando sacar adiante. Así de claro eu digo. Vale? Entón, se non quere votar a favor deste expediente, non vote, vai salir adiante. Eso xa o sabe. E é máis, é que eu non lle pediría o seu voto. Porque o seu voto non aporta nada bon a este pleno, de verdad, así yo digo. Porque ven aquí a mentir desde a primeira intervención hasta a última. Se o 90% que levamos aprobado neste pleno de facturas é seu, da súa xestión política. E ven aquí a imputarnos a nós non sei que responsabilidades. Mire, se nos poñemos a rascar, tembramos. Trememos, se nos poñemos a rascar. Entón, é necesario. É a miña pregunta. É preciso neste momento poñerse a darlle voltas a isto? Hombre, eu creo que o sufrimento que leva cada un por dentro sábeo. Ora, eu teño clarísimo que isto se vai aprobar, se vai pagar o antes posible. E do anterior expediente xa teñen cobrado. Todos. Xa teñen cobrado todos. Todos. Sí, hombre, tuveron que ir a boletín, exposición pública, os trámites, e máis, eu vou dicir máis. Vostede, para facer un expediente de modificación de crédito, o que ten que ter son os votos, como cando aprobou o orzamento 2019. E o que non pode facer é imputarlle aos demás a súa irresponsabilidade, que non tiñan cartos nin para o deporte na rúa. É que, de verdade, o deporte na rúa é festa mariñeira, e nos ven a decir a nós que facemos... Mire, ben, parece que pide a palabra o concelleiro Antón Nocedo. Bueno, vamos a ver, o que eu lle pedín ao concelleiro, si responde que el non ten coñecemento, non sabe, é perfectamente posible tamén que se deba a algún tipo de error, xa o dixen antes, errores e equivocacións as temos todos, pode ser, pero lle pedín unha segunda parte, que que isto, se non sabe, pois habrá que articular de algún xeito, algunha fórmula para solucionalo, porque nós non vamos falar agora de 2020, pero tamén se lle danto, que despois tamén coincide que resulta que o mismo que non se lle pagan do 19, que están registradas no 19, que entraron no FACE, resulta que no 20 ten máis de 20 facturas, en teoría, todas correctamente, verdad que de algunha se lle requiriu no seu momento algunha información e respostou ao que se lle preguntou, pero certo é que pois daí hai outros 30 e tantos, polo menos, 1.000 euros en facturas, e estamos falando do mesmo proveedor. E temos constancia de que hai algún máis. Entonces, mire, de verdade, nos vamos votar a favor porque queremos que a xente cobre. Pero queremos que cobren todos, señor concelleiro de Facenda.
todos, polo menos todos os que teñan facturado correctamente, prestados os seus servicios correctamente. E dos que non, pois que se faga unha relación e que se explique pois por que esa factura está mal ou ese servicio está mal ou que corresponda. Por tanto, sí que xa lle digo, é dicir, hoxe se non hai solucións antes do vindeiro pleno, pois igual as medidas terán que ser outras. Tamén é verdad que os proveedores poden tomar as súas propias medidas e das que o Goberno non estará libre, pero nos parece tristísimo que se teña que chegar a esa situación. Si é verdade todo o que vostede di, eu non lle vou quitar ningún crédito neste pleno. Decir, me vou a creer que realmente esa é a vontade, pero se esa é a vontade, ten que traducirse en feitos. E hasta ahora os feitos nos din que algunha anomalía hai. Que son erros e que se está disposto a subsanalos? Bueno, pois que se demostre, que se articule, que se propoña xa algo neste pleno para ir solucionando estas cuestións. Porque, volvo a decir, eu quero que cobren, pero que cobren todos os que teñen dereito a cobrar. Todos, sin excepcións e sin exclusións de ninguén. E se algo está mal, tamén creo que este pleno ten dereito a saber o que está mal e por que pois, un proveedor pois, non vai poder cobrar ou de momento non vai poder cobrar hasta que aclare ou subsane o que corresponda. Non sei se hai algunha outra intervención, procedemos ao... Sí, perdón. Lle dou primeiro ao concelleiro para que conteste tamén. A ver, eu comprométome a revisar isto. Agora mesmo se está pagando todo a 20 días do que se está facturando na actualidade. A mí non me consta de 2019 que quede pendente de pago. En todo caso, comprométame de 2019, digo. Comprométame a revisalo todo e darlle a información. Non hai outro. Non sei se quedou algo extrapapelado por aí. A mí non me consta de 2019. Pero, bueno, en todo caso, miramos. A vontade, obviamente, é que non haya ninguén que teña traballado para o Concello que teña facturas pendentes de pago por nada. É dicir, outra cousa é que se lle pida unha explicación, unha aclaración, unha modificación por algún motivo concreto. Por iso digo que, a mí non sei. A mí non me consta. Partido Popular. Xa para rematar. Señor Polo, non seña usted tan despreciativo cos votos dos concelleiros que forman este pleno. Esa actitude pola súa parte solamente demostra un comportamento dictatorial que é moi triste, moi despreciable neste tempo, non? Eso por un lado, porque vostede non solamente está despreciando a esta concelleira e os seus compañeiros, ou non sei solamente a esta concelleira, senón que está desprestixando os votos de uns cantos veciños de Fene. Eso está moi mal. Dito isto, decía vostede que están a traballar en contratacións, en regularizar situacións. Nos parece moi ben. Nos parece moi ben porque están a continuar o traballo iniciado polo Partido Popular, co cual, pois, estamos moi contentos. Decía vostede, se vostede quere artellar, non hai que revolver, non sei que de ladróns. Mire, señor Polo, non, usted a mí non nos está chamando ladróns. Ofende quien puede, quien quiere, sino quien puede, usted non puede. E aparte, o que se pica, ajos mastica, non é o noso caso. Dito isto, lle vou a decir unha cousa, mire, o Bloque Nacionalista Galego, se tivera algo para acudir a un xuzgado, a un posto da Garda Civil, a un posto da Policía, acudiría. Cando non ten nada, vai á prensa e se queda ali. Eso que fai o Bloque Nacionalista Galego, seu, dos que están sentadiños aí. En concreto, dos que están sentadiños aí. Porque igual, os que están ali, aínda que formen parte, non é igual. Eso por un lado. Entonces, bondades, ninguna. Entonces, dito isto, lle volvo a repetir, non desvíe o tema con conversacións políticas.
Lle volvo a repetir unha pregunta que lle fixe moi clarísimamente. Neste expediente, o que sí temos os 17 concelleiros, hai unha proposta da alcaldía, correcto? Que usted di que está clara e concisa, correcto? Entonces, eu lle estou dicindo, e lle digo, que a min a documentación que nos chega para a súa aprobación non se corresponde con isto. Esa é a miña pregunta. Que hai de recoñecemento extrajudicial? Esta proposta da alcaldía ou tamén van as facturas que tiñan que estar nesa carpeta? É moi sinxela. É que non entendemos nada. Se ustedes tiveron un expediente correcto, eso, poido ser un error, e que nos chegaran outras facturas que non son as que van vir aquí a este recoñecemento. Xa lle adianto, son do ano 2019. Moitas o mellor coincide coas que está preguntando o señor concelleiro do Grupo Municipal Partido Socialista. Pero non están nesta providencia da alcaldía. Esa é a miña pregunta. Que estamos aprobando? É moi sinxela. Esta providencia da alcaldía, sí, vámola votar. Pero o resto das facturas do ano 2019, que eu as teño aquí, non sei quen as conformou. Eso de menos. Esas tamén van a aprobación. Eso é o único que tamén lle estamos a preguntar. Eu creo que coinciden, o mellor coas preguntas que lle está facendo o Grupo Municipal Socialista. Eu creo que non ten máis recorrido. E iso sí que, polo menos, non lo podía contestar vostede. Non sei se algunha outra intervención ou... Concelleiro de Facenda, non sei se quere intervir outra vez ou... Non vou intervir máis. En todo caso, se vostede sabe que hai un error na providencia da alcaldía, claro, eu lle digo, se sabe que hai un error, diga cal é o error. En todo caso, a providencia da alcaldía non é a que se aproba, vale? A providencia non é o que se aproba, o que se aproba é o expediente, vale? Vale, as facturitas, sí. Todos os concelleiros tiveron acceso á relación de facturas, todos os concelleiros tiveron acceso á relación de facturas. Vostede, además, quixo ver as facturas coa súa sinatura. Mire, señor Bolo, na relación de facturas que me chegan a min hai de actividades culturais e deportivas. Nesta relación non están. Na providencia da alcaldía. Ou me faltame unha folla ou non están. Hai facturas de outro taller. E aquí ou me falta unha relación de facturas ou non están. É que eu teño aquí o que me chegou do pleno e da comisión. É o que lle estou preguntando. A ver, vamos a ver, non sei se hai algún erro na documentación que se enviou ou non, porque, lóxicamente, eu non miro todo o que os documentos, ou se lle mandaron máis facturas das que hai. Pero... Perdón, Tino, alcalde, unha pregunta solo. Entón, o que vamos a votar é a providencia da alcaldía, non? O que vamos a votar é un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. Claro. Son as que aparecen aí, claro. Lóxicamente. Para máis o importe é o que pon aquí o total. 101.975 por un lado e máis o resto, bueno, nada, o resto era do ascensor. Sí, estamos... Claro. Bueno, pois procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Sí, por maioría absoluta. Pois con este punto damos por rematado o pleno.